Los inquilinos de la residencia Santa Mariña, que la Fundación San Rosendo tiene en Xinzo de Limia, ocupan su tiempo en las tareas que más les gustan, mientras algunos comparten con el resto sus valiosos recuerdos sobre cómo era la lagoa da Antela en otro tiempo. En su sala de estar se repiten escenas también habituales en cualquier otro hogar. Carmiña sonríe mientras pinta con sus ceras de colores y se detiene a rellenar con cuidado unas manzanas. Raquel lee detenidamente el periódico del día, como hace cada mañana nada más levantarse. Manuel lleva casi un mes trabajando en una maqueta de un barco y Rosa lee concentrada El gato con botas. La lagoa de Antela fue una de las mayores de la península ibérica, de la que ahora poco queda. Lo que sí que quedan todavía son muchas alusiones a cómo fue. Preciosa, era bonita, era laguna e máis tiña espacio de terreno, non, de campo, que é onde iban rozar as nichas, e onde puñan os huevos os patos, andaban por alí, as lebres, había de todo. Eu iba encantada por eso, porque pasaba moi ben o tempo. Para algunos de los habitantes de la residencia Santa Mariña, su infancia habría sido completamente diferente de no ser por la lagoa, y varios de sus momentos más felices de la niñez no existirían ahora. E vamos a ras, alá, e vamos, e collíamos que podíamos cada un, había quen collía 50 docenas, eu tiña un irmán que collía a 80, 90, 100 docenas. E un amigo meu grande que morreu aínda hai pouco, collías moi ben. Eu collías pouco porque era máis pequeno. Acórdome de andar con ela, bebía á laguna, traer o gado, andar cas ovellas, a coller ranas para comer a familia. E eso, e pasaba un río grande por medio da laguna, para unha parte era seca, para outra había agua todo o tempo, e vión, e andábamos os nenos e nenas xuntos con as bancuelas, e que andábamos debaixo delas, e outras veces por riba todos mollados, tornábamos así, todos contentos. De todo, porque anduve nela moito, moito de rapazola, e elo era precioso. Era o pan dos pobres, para ben dicir de alí quitábanse as ras, iban os pobres cos carros ao Beón, pra as cuadras, perdonando a frase. Había coellos, e eu nunca pensei que as lebres dormían cos ollos abertos. Andaban as lebres por alí. Os patos formaban o nido no campo. Pues yo me acuerdo cuando antes de desaguarla se secaba en verano y cruzábamos de una punta a la otra, a la otra carretera que se llama Trandeiras. Cruzábamos de una punta a otra cuando se secaba. Luego se sacaba el vión y yo acuerdo una amiga de mi madre que cogía sandigüelas, cogían muchas sandigüelas que se ve que se vendían para temas de química. También tienen sus propias teorías sobre los motivos que llevaron a la desecación de la lagoa, una decisión que todos coinciden en señalar como poco acertada. Una lagoa, dicen, tan llena de agua que llegaba a darles por la cintura, pero sobre todo, tal y como apunta Manuel Ojea, llena de vida. Eu, por meu entender, porque dicían os vellos, e aí dixeron, convenceron ao Ayuntamento de Xinzo, yo de Santiago de Vila de Barrio, que iban facer un aeropuerto para os avións. E convenceron a todas as aldeas, das aldeas, todas as aldeas, para desaguar todo, para facer un aeropuerto. Pero non hubo tal aeropuerto.